¿Qué tal? ¿Cómo están? Muy buenas tardes. Bienvenidos a una edición especial que hemos querido hacer de Vigo a Debate, porque mañana está convocada una jornada de huelga, martes y miércoles, 48 horas de huelga en la sanidad pública viguesa. Una convocatoria de huelga que han hecho además los médicos, concretamente los médicos dimisionarios, como los estamos llamando desde los medios de comunicación, aquellos médicos que no están conformes con cómo se está gestionando la sanidad pública y han querido dar una llamada de atención para pedir a la administración, bueno, pues una serie de reivindicaciones, de medidas que entienden que no se están atendiendo. Nuestra idea, en nuestro formato de Vigo a Debate, como pueden ver, era organizar un debate entre ambas partes, por un lado la administración y por otro lado estos médicos que reclaman determinadas medidas para mejorar la sanidad pública. Sin embargo, a pesar de que hemos estado gestionándolo desde la semana pasada, pues estos médicos, este grupo de médicos ha rechazado venir a este programa, a sentarse para charlar sencillamente y poner encima de la mesa cuál es la situación que ellos entienden y que ellos sabrán que están viviendo desde el ámbito sanitario. Sí que aceptaron esta invitación desde la administración, desde concretamente la gerencia del área sanitaria de Vigo, y tanto la directora de atención primaria como el director gerente de la EOXI del área sanitaria de Vigo pues aceptaron sentarse en esta mesa. Sin la otra parte no tenía demasiado sentido organizar un debate como lo conocemos y como lo hacemos todas las semanas aquí en Vigo a Debate, en Televigo. Sin embargo, sí que hemos creído y hemos entendido que era justo que por lo menos la parte que sí que había aceptado venir a sentarse a esta mesa, pues lo hiciese y explicase en un formato más reducido, solamente de media hora en lugar de la hora que solemos utilizar habitualmente para el debate, explicar cuál es su punto de vista de este conflicto, un conflicto que lleva ya muchas semanas en marcha y que ha derivado, como decimos, en esta situación, que 150 médicos del área sanitaria de Vigo firman una convocatoria de huelga no secundada, recordamos, además por los sindicatos de clase, comisiones obreras, UGT, el sindicato CIGA, que no han suscrito esa convocatoria de huelga y han decidido permanecer al margen de ella. Sin embargo, estos médicos, de manera independiente, pues han decidido convocar esta huelga. Por eso hemos decidido transformar esto que debería de ser un debate en una entrevista al gerente del área sanitaria de Vigo, Félix Rubial, al que saludamos. Félix, ¿qué tal? ¿Cómo está? Buenas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, en primer lugar, esta resposta negativa que obtivemos nós desde aquí, desde Televigo, para que esta invitación chegase tamén a ambas partes, se sentasen ambas partes nesta mesa de debate, sinceramente para exponer os seus argumentos, e tamén a negativa que levan vostedes encontrándose nas mesas de negociación ao longo de todos estes meses? Lamentablemente é así. Levamos ata 7 reunións fallidas, tanto a nivel local en Vigo como a nivel central en Santiago, na que, bueno, pues desafortunadamente os médicos en conflicto pois non queren buscar vías de acordo, vías de achegamento para atopar solucións a algúns dos problemas que plantexan. Porque hai que decir que a situación nestes momentos na atención primaria, non só en Vigo, nin en Galicia, en toda España, está dificultada por unha circunstancia específica que é a non existencia de médicos en paro. A existencia dun paro cero, tanto en pediatras como en médicos de familia, que impide a sustitución, como se viña facendo ata agora, e que fai que certamente algúns profesionais teñan unha sobrecarga asistencial derivada cando hai unha ausencia de un compañeiro. Non é posible convocar máis plazas, máis MIR, non sei, por parte da administración? Non é un problema tanto de prazas como de especialistas disponibles. E para iso nós temos un sistema moi recoñecido en España para a formación de especialistas, que é o MIR, o sistema MIR, e que ten un número limitado de prazas. Dende Galicia, o conselleiro de Sanidade, Vázquez Almuña, ten feito un chamamento ao Ministerio de Sanidade para facer un MIR extraordinario que permitise que se formase unha nova promoción de especialistas e que nos permitiría pois, ver o futuro con un pouco máis de desafogo. Desgraciadamente, esa medida de momento caíu en saco roto e estamos coa forma de promocións MIR ordinarias. Non obstante, temos que decir que este ano en Vigo van a formarse 24 médicos, a cifra récord na nosa área, 24 médicos de familia,
e que, por tanto, bueno, pues confiamos en que esa capacidade formativa que temos avance e consiga ir repoñendo pues, o número de facultativos que necesitamos. Amén de outras medidas, porque tamén temos que lembrar que se ten feito un proceso de reclutamento fora de Galicia e incluso fora de España que empeza a dar os seus froitos. Acabamos de incorporar... nas últimas horas, a primeira persoa chegada de Portugal, non? Efectivamente. Acabamos de incorporar un especialista en medicina familiar e comunitaria de orixe portuguesa e que está incorporada xa na nosa plantilla pues, reforzando os nosos máis de 500 médicos de atención primaria. Bueno, os conflictos sanitarios, os conflictos na sanidade, teñen dúas vertientes. Por un lado é como afecta aos profesionales sanitarios, dende logo, no seu traballo, pero por outra parte, eu penso que incluso máis importante, tal vez, a atención aos pacientes. Dúas preguntas. Como pode afectar esta folga a atención aos pacientes e como afecta a situación actual a atención aos pacientes? Ben, nestes momentos nós temos unha atención primaria en Vigo e en Galicia pois enormemente valorada pola cidadanía. En todos os barómetros sanitarios a atención primaria é sempre o servicio sanitario mellor valorado. E iso débese fundamentalmente a tres feitos. A competencia e a capacidade dos nosos profesionais, a súa resolutividade, a capacidade que teñen de resolver os problemas no ámbito da atención primaria, os problemas de saúde da poboación, e tamén, por suposto, a súa accesibilidade. Non hai barreiras de acceso á atención primaria. Esas son as características da nosa atención primaria, creo que debemos de estar moi satisfeitos por elo, e así o está a cidadanía. Como dixen antes, por unha situación derivada dese paro cero, pois estamos a vivir situacións de dificultade derivadas pois desa imposibilidade de sustitución. Os días de folga, bueno, nos entendemos que as folgas no ámbito sanitario, por moi lexítimas e legais que sean, e nadie o cuestiona, é un dereito que asiste constitucionalmente aos profesionais, entendemos que deben de garantir, en todo caso, a atención aos casos urxentes, e, por suposto, eses van a estar garantidos. Temos un 30% de profesionais que están en situación de servizos mínimos, pero, obviamente, hai que pensar que hai 14.000 cidadáns que a diario pasan polos centros de saúde da nosa área sanitaria e que, en algunha medida, van a ver minorada a súa calidade asistencial. Por tanto, pedimos xa directamente disculpas e intentaremos, no prazo máis breve posible, resolver esta situación e darlles resposta ás súas necesidades, garantindo, en todo caso, que a atención urxente vaise producir. Estes profesionais sanitarios falan dunha caída, un empeoramento da calidade asistencial en atención primaria. Sen embargo, as enquisas que vostedes fan non lle dan mala nota, precisamente. Nin as enquisas que facemos cos cidadáns, nin as avaliacións obxectivas que facemos dos indicadores asistenciais. Mire vostede, das atencións que facemos en atención primaria, tan só un 6% é derivado ao hospital. Iso quere decir que o 94% dos episodios de atención nos centros de saúde, das persoas que son atendidas nos centros de saúde, son correctamente atendidas e son resoltas na atención primaria. E iso prodúcese, como decía antes, gracias á competencia dos profesionais, pero tamén gracias a un sistema organizativo que permite que os profesionais teñan acceso cada vez máis a probas complementarias que se realizan no hospital e que eles mesmos poidan valorar e avaliar cal é o criterio de actuación con esos pacientes, gracias tamén a un soporte por parte das especialidades hospitalarias moi importante. Tamén se están dando pasos importantes a nivel legislativo nese aspecto. Sen dúbida. Estamos abrindo portas nos hospitais, acabamos de comunicarlle a posibilidade de acceso telefónico aos médicos de atención primaria cos seus colegas hospitalarios en 26 especialidades, hai 15 días. Eu creo que son camiños que se teñen dado moi importantes, que están encadrados dentro dun marco común que ten Galicia nestes momentos en marcha, que é o produto do diálogo e da conversa tranquila, serena, sosegada con distintos profesionais de distintas categorías, de distintas áreas, que se teñen traducido no Plan Galego de Atención Primaria 2019-2021 e no que se recollen máis de 200 medidas que iremos poñendo en marcha paulatinamente. Pero, sen embargo, vostede fala de diálogo pausado e tranquilo. O que imos ter mañá non é fruto dun diálogo pausado e tranquilo. Cal é o problema con estes profesionais sanitarios, exactamente? Pois a veces eu fagome esa mesma pregunta, porque en xeral nun conflicto deste tipo, en calquera conflicto en xeral entre unha administración e un grupo de profesionais, os profesionais utilizan medidas tan extremas como unha folga, e máis no sector sanitario, para conseguir que a administración analice
e faga propostas con respecto ás súas reivindicacións. Aquí non é o caso. Aquí os que non queren sentarse, os que non aceptan sentarse a dialogar, son este grupo de médicos de Vigo. Hai que restringilo a médicos de atención primaria de Vigo. Non hai nestos momentos ninguna folga convocada. Eles din que non queren sentarse a dialogar con vostede concretamente, piden a súa dimisión. Non sei como ves, dende logo non sei esa posibilidade, pero dende logo o porqué fixan na súa persoa. Pero que tampouco lle sirve a Consellería. Non foron quen de asistir aos grupos de traballo conformados con profesionais de recoñecido prestixio, como temos en Vigo, dentro dos médicos dimisionarios, para participar nos grupos de mellora, non foron quen de participar. Mire, eu creo que isto non é un problema de persoas. De feito, nós, sendo coherentes con este pensamento, no momento en que se nos plantexa unha dimisión masiva no mes de decembro de moitos destes profesionais, non a aceptamos. Porque nos entendemos que aquí non sobra ninguén. Todos somos necesarios. Ninguén seguramente sexa imprescindible. E podería haber razóns políticas incluso para iso. Bueno, a ver, hai determinadas coincidencias temporales que, dende logo, sendo mal pensados, non parecen casuais. Pero, bueno, eu eso deixareino á opinión da cidadanía, que seguramente pode facer a súa composición de lugar. Eu creo que aquí o problema, repito, non é de persoas, é de servizo. E entre todos temos que buscar ese mellor servizo. Estamos nunha situación moi complicada, derivada fundamentalmente de dous elementos, que é o avellentamento poblacional e a cronicidade. Temos, ademais, ese terceiro elemento que decía que era o paro cero, e contra esa situación hai que traballar. Hai que dialogar pausadamente, hai que sentarse, temos que buscar solucións, e ninguén, créame, ninguén coñece mellor as solucións que os propios profesionais. En ese sentido, temos que agradecer a aqueles que sí aceptaron sentarse, sí aceptaron buscar solucións e camiñar conxuntamente a prol dunha mellor asistencia. Pero esas solucións teñen que chegar a medio longo plazo? Non hai solucións a curto prazo que se poidan adoptar? Hai solucións inminentes que xa se teñen adoptado. Mire, no último Consello da Xunta aprobáronse 102 millóns de euros nun orzamento adicional, froito do superávit do que goza Galicia, que a Xunta de Galicia decide investir en sanidade e investir en atención primaria. Dentro dese contexto, dese plan de mellora da atención primaria do que falaba antes, 2019-2021, é no que, repito, se van a investir 102 millóns nunha OPE extraordinaria para personal facultativo, en equipamento para os distintos centros de saúde ou na construcción de novos centros de saúde, como poida ser o Centro de Saúde de Bouzas. Eu creo que esos son medidas. Falamos de centros de saúde. Temos construído máis centros de saúde na nosa área nos últimos 3 anos que nos 15 anteriores. E lembro, Tui, Panxón, Oia, Gondomar, Taboada Leal, en Vigo. Estamos reformando completamente o Centro de Saúde de Pazos de Borbén. Temos en construcción o Centro de Saúde de Salcedas. Eso é diñeiro, son recursos públicos e é investimento na atención primaria que é moi tanxible para a poboación. Un dos problemas tamén, unha das denuncias nese outro plano do que falaba, que non é o plano da asistencia aos pacientes, senón máis ben da situación laboral dos profesionais, e o tema da estabilidade laboral. Sempre falan de contratos feitos por horas, contratos en precarios pola maioría dos profesionais. Isto teñen previsto arranxalo de alguna maneira? É tal vez unha desas cousas que sí que se poden arranxar a curto prazo? Esa é unha verdade a medias. Polo feito do que falaba antes, de que temos unha situación de paro cero, pois nestes momentos todo o personal facultativo disponible está contratado. Non temos a ninguén nas listas de sustitución. Con contratos fijos, estables? Con contratos estables, non fixos. Para ser fixo na administración hai que concorrer a unha oferta pública de emprego e en ese sentido hai que agardar o tempo necesario. Pero nestes momentos, as persoas que acaban de rematar a súa residencia teñen a posibilidade de acollerse a un contrato que acaba de poñer en marcha o Servizo Galego de Saúde, que se chama Contrato de Continuidade, porque precisamente é un contrato estable de un ano con unhas retribucións mínimas de 60.000 euros, dirixido precisamente aos médicos de familia que queiran acollerse a eles. Falamos de que a nosa plantilla ten un 88% de persoal estable en atención primaria. Estamos a falar de cifras que probablemente ningunha outra administración sanitaria pública española este nestas condicións. E eu creo que hai que alardear delo, hai que presumir desa situación. Todo é mellorable, sen dúbida. En este contrato de continuidade teñense introducido, a través de iniciativa de organizacións sindicais e do Consello Galego de Atención Primaria, melloras sustanciais para facelo todavía máis atractivo.
Na nosa área temos 4 persoas, mediante este contrato temos atraído a unha persoa que ven de Portugal e agardamos que nos próximos meses nos permita seguir estabilizando a profesionais que queiran estar con nós. Contan con que veña máis xente de Portugal? Agardamos que sí, agardamos que sí. Eu creo que este era un paso importante, este primeiro paso, e creemos que o boca a boca vai funcionar, dado que estas condicións que garantiza este contrato de estabilidade son boas, nos creemos que vai haber máis profesionais que queiran vir con nós. Eu lembro, cando hai algúns anos, eran os profesionais de Vigo e os profesionais galegos os que marchaban a Portugal tamén a traballar como médicos. Bueno, a ver se conseguimos tamén unha operación retorno e que todo ese talento que tivo que marchar que poida voltar canto antes. Ogallá. Ogallá. Unha das outras reivindicacións que fan os profesionales é o número de pacientes por médico que teñen que atender eles. Iso está tamén directamente relacionado coas listas de agarda e co tempo que dedican a cada un dos pacientes. Hai algún tempo, lembro que podíamos ler unha entrevista en Faro de Vigo, penso que era a unha profesional sanitaria que marchou a non me lembro que país nórdico e dicía que estaba nun pobo que tiña todo o tempo do mundo para dedicar a cada paciente que tiña. Eu supoño que iso fixo que os profesionais de aquí de Vigo, porque estamos falando de Vigo, pero seguramente de Galicia e de toda España, mirasen con envexa esa situación. Ademais, decía, cun salario fenomenal, fantásticamente remunerada, e unha situación millor que a que tería en España, decía ela. Supoño que todo isto é o que se refiren os médicos e forma parte desa reivindicación, non? Bueno, hai que poñer todo no seu contexto. O sistema sanitario de atención primaria en Suecia é de carácter privado, non é de carácter público como aquí, e, por tanto, estamos a falar de modelos diferentes. Eu creo que, en primeiro lugar, o que hai que decir é que falar de tempo limitado, encorsetado aos pacientes é algo moi perigoso. Soa moi ben, é moi bonito decir 10 minutos por paciente, pero, ollo, no, son 10 minutos mínimo. 10 minutos mínimo, ben? 10 minutos mínimo. Sona moi ben, pero, ollo, eso agocha detrás a posibilidade de que se xeren listas de espera e que rompamos co principal valor que ten a atención primaria, que é a súa accesibilidade. Os pacientes requiren o tempo que requiren. E non hai pacientes iguales, por tanto, non debe haber tempos iguais. Pero como se calcula o tempo que vai durar unha consulta de cara á organización das citas? É moi difícil cando a consulta é a demanda, cando a pide o cidadán, salvo que sea un paciente moi coñecido, un paciente crónico moi coñecido por parte dos facultativos, pero si é coñecida cando xeneramos nós mesmos, porque queremos ver a un paciente en un determinado día, xeneramos nós esa cita. Pero permíteme que che poña un exemplo de algo moi, ademais do que estamos moi orgullosos en Vigo. O 15% das consultas de atención primaria nestos momentos na nosa área, feitas por médicos de familia, son telefónicas. E iso que é unha enorme ventaxa para os pacientes, porque impide que se teñan que desplazar forzosamente ao centro de saúde. O mellor para renovar unha receita electrónica, por exemplo. Asignarlle encorsetadamente 10 minutos a renovar unha receita de un paciente crónico sería desperdiciar un gran volumen de tempo para un paciente que non o necesita. Por tanto, nós sempre defendemos que o tempo ten que ser acaído ás condicións de cada paciente. E ao mellor hai outro paciente ese mesmo día que necesita 20 e que debe ter 20 para que o profesional faga correctamente o seu traballo diagnóstico e terapéutico, para que tome as decisións co tempo que require. Pero iso é algo moi irregular, moi difícil de baremar, e me imagino que os administrativos, que supoño que son os que xestionan as citas, terán que tomar unha decisión sobre canto tempo lle asignan a cada paciente. Agora mesmo que tempo se está dedicando? Claro, pois depende. Hai pacientes que teñen 2 minutos, como acabo de decir, para unha consulta telefónica, e outros que requiren de 15 ou de 20, ou controles por exemplo, do sintrón, o típico control do sintrón, que require moi pouquiño tempo. Non falamos de tempo, por iso nos falamos de cupos. Os médicos de familia en Vigo teñen 1.338 pacientes no seu cupo de media. Médicos que teñen máis e médicos que teñen menos. Pero voulle poñer un dato en riba da mesa para que vexa a nosa situación. O Ministerio acaba de aprobar un acordo marco de referencia para todo o Estado no que fala que para 2022 os médicos de familia de España deberían de ter 1.500 pacientes por médico. Nós estamos, a día de hoxe, casi 200 pacientes menos por médico por debaixo da recomendación do Ministerio para 2022.
Temos menos pacientes por médico que Pontevedra, que é a nosa área limítrofe, ou que unha área moi similar á nosa como é a Coruña. E os profesionales teñen que facer xestión dese cupo. Eles saben perfectamente, unha vez que o coñecen, cal é a situación clínica de cada paciente, o seu nivel de estabilidade, e seguramente poden coñecer, en moitos casos, noutros non, cales son as necesidades temporais para unha determinada intervención médica. Pero hai que decir algo máis, esa que sacaba vostede o exemplo dos países nórdicos, o papel de outros profesionais nos centros de saúde. O papel da atención primaria, como da asistencia sanitaria en xeral, está cada vez menos baseado nunha categoría profesional concreta, nun colectivo concreto, e sempre máis baseada no equipo asistencial. Si temos a profesionais médicos facendo tarefas que poden facer o persoal administrativo, ou que pode facer o persoal de enfermería, lóxicamente o iremos saturando, o iremos sobrecargando. E unha das medidas máis importantes deste plan de atención primaria de Galicia 2019-2021 aposta por que a enfermería de atención primaria, a enfermería que xa ten a especialidade nestos momentos, especialistas en enfermería familiar e comunitaria, cada vez asuma maior responsabilidade, maiores tareas, maiores competencias, e deixen ao médico aquelas tareas nas que ele aporta moito máis valor. Isto é un traballo organizativo que non se fai dun día para outro. E é un traballo organizativo no que, os colexios de enfermería, as sociedades enfermeiras, están de acordo no que hai que avanzar. Parece que tan só os médicos de familia, algúns médicos de familia, mellor dito, rectifico, algúns médicos de familia de Vigo parece que ven neso unha eiva e non unha mellora. Reitero, eu creo que a base da asistencia sanitaria en atención primaria é o equipo asistencial, hai que acostumbrarse a traballar en equipo e creemos que esa é unha línea de acción moi importante para os próximos meses e para os próximos anos. Certo que a maioría dos problemas dos que estamos falando, que existen e que seguro que son unha realidade que hai que atallar, parecen comunes a todas as áreas de Galicia e incluso do resto de España. A quen hai que invitar para poder solucionalo? Que hai que facer ou por que en Vigo o problema non sei se é peor ou que a resposta é máis agresiva? Non sei cal é a relación resposta-problema. Nestos momentos, claramente, en todo o Estado, o referente é Galicia. Galicia, xunto con Euskadi, son as dúas únicas comunidades autónomas que teñen feito un plan participativo ad hoc, tendo en conta a todos os sindicatos, as asociacións profesionais, aos colectivos profesionais de distinta índole, de distinta categoría, as distintas áreas sanitarias, incorporando as medidas que cada un considerou máis acaídas para facer fronte a esta realidade, porque a realidade é a que é unha realidade marcada polo avellentamento da poboación, pola cronicidade e por esa ausencia de facultativos que poidan facer sustitucións. Contra eso, medidas organizativas. E esas medidas organizativas están recollidas nun documento. E son, repito, as comunidades autónomas de Euskadi e de Galicia que encabezan claramente estas medidas. Somos agora mesmo a referencia de outras comunidades autónomas que están a vivir exactamente a mesma situación. Eu creo que en Vigo que hai unha situación de hostilidade dificilmente comprensible, hai unha situación de boicot aos diálogos tranquilos, sosegados e constructivos, hai unha situación de enconamento que non entendemos, que non atopamos justificación, salvo, probablemente algún interés persoal, algunha cuestión derivada de actitudes de persoas con moito liderazgo e con moita trayectoria na atención primaria de Vigo que, desde logo, nos non logramos entender. Non é a primeira situación que ten que afrontar vostede, digamos, de confrontación co persoal sanitario. Tiveron xa un problema cando foi a apertura do novo hospital, do Hospital Álvaro Cunqueiro, houve que facer un traslado, tamén nese momento recoñeceron que había cousas que había que mellorar probablemente, se melloraron, se arranxaron esas cousas? Eu creo que é o exemplo perfecto. Eu cando cheguei a Vigo hai 4 anos, atopeime con unha manifestación de dúcias de miles de persoas na cidade de Vigo en contra dun hospital. Hai quen di que centos de miles de persoas. Centos de miles de persoas. Pois centos de miles de persoas. Eu non daba creto. Vía o hospital, eu que coñezo
pola miña profesión moitísimos hospitales e vía unha estructura magnífica, comparable aos mellores hospitais do mundo, e non entendía como a cidadanía podía estar en contra dunha infraestructura que todavía non empezara a funcionar. Afortunadamente, co paso do tempo, 4 anos despois, aqueles bulos daquele entón, de que iba a morrer xente no hospital, de que se iba a cobrar polo sillón de acompañante, de que se iba a cobrar pola auga que consumían os pacientes, esa visión absolutamente catastrofista de un hospital recén feito, novo, premiado en concursos internacionais, pois dou paso a unha situación nestos momentos absolutamente normalizada, de orgullo da cidadanía. Pense que había xente que acudía ao hospital con temor, e a mí eso me parece o máis doloroso que teña vivido na miña carreira profesional, porque era tal o ruído externo que se xeraba interesado, falso, demagóxico, que a xente vivía con moitísimo temor asistir a un centro onde se iba a velar pola súa saúde. A situación que viviron os nosos profesionais de ter que dar asistencia en esas condicións foi terrible, e iso nunca foi buscado nin polos profesionais nin pola organización. Houve unha serie de elementos externos, unhas circunstancias, probablemente un endemoniado calendario electoral que fai que, bueno, pues, se utilice demagóxicamente a sanidade e os servicios de saúde para que esas circunstancias se deran naquel momento. Pero hoxe, 4 anos despois, a situación é a que é. Estamos a gozar nun hospital extraordinario que todo o mundo recoñece como extraordinario e no que profesionais e pacientes nestes momentos podemos sentir orgullo. Pero é Félix Rubial un defensor da sanidade pública? Absolutamente. Mire, porque hai quen di que non. Son experto, son especialista en saúde pública. Hai especialistas en medicina de todo tipo, hai pediatras, hai médicos de familia, eu son especialista en saúde pública. Non teño moito máis que decir. Esa é a miña especialidade, será a miña carreira profesional toda a miña vida. Levo 25 anos traballando para o Servicio Galego de Saúde, con acertos e con erros, como a todo o mundo, pero sempre co maior dos empeños en facer que as cousas se traduzan nunha mellor asistencia á cidadanía. Xa que sacamos o tema do Álvaro Cunqueiro, xa estamos rematando, pero quería preguntarlle como esa convivencia que teñen que ter a día de hoxe coa outra xerencia, a privada. Pois a convivencia é fluida e cordial, como non pode ser de outro xeito, cando compartimos pacientes. Mire, eu creo que o principal, o máis importante que ten a asistencia sanitaria, fronte ao que pensan outros que seguramente se consideren o centro do sistema, eu creo que son os pacientes. E cando compartimos pacientes, intentamos facer todos os profesionais o mellor ao seu favor. En ese sentido, compartimos, repito, moitos pacientes, como sabe, a área pediátrica, a área obstétrica é área exclusivamente chubi. Hai outros pacientes que voluntariamente elixen, e hai que respetar a voluntade individual. Estamos agora nun proceso de libre elección, pois a cidadanía elixe, e cando os cidadáns elixen o mellor que eles consideran para sí mesmos. E, por tanto, eso creo que é absolutamente respetable desde calquera punto de vista. Pois me refiro tamén a esa parte da concesionaria do Hospital Álvaro Cunqueiro que ten que compartir certos servicios con... Os servicios que temos coa concesionaria eran os mesmos que había antes con outras concesionarias distintas. Eu creo que nestes momentos o mellor que se pode decir da concesionaria é que pasa desapercibida. Porque yo digo porque saben que esas mesmas voces que protestaban e que falaban, por exemplo, de que se iban a cobrar a auga ou os asentos de acompañante, tamén din que quen manda sobre a xerencia é esta empresa concesionaria. Eu tipificaría dentro dos bulos, e dos bulos que fan moitísimo dano, porque claro, non hai máis que unha mensaxe sinxela, breve, catastrofista, como para que a cidadanía, os nosos conveciños, os nosos cidadáns, os nosos usuarios, os nosos pacientes, poidan expresar temor por aquilo que é o máis importante que teñen na súa vida, que é a súa saúde. Para todos o máis importante, para todos nós, e poñámonos nos no mesmo caso, para nós sempre o máis importante é a nosa saúde. Por tanto, aquilo que vela por ela, como é a sanidade pública, é o servicio esencial do estado do benestar. E eu entendo que esa preocupación, en este caso completamente infundada, poida chegar a calar. Temos que construir un sistema, e eu, dende logo, estou persuadido delo e dedicado profundamente a eso, para que a nosa cidadanía sea consciente do que ten, do enorme
valor que ten a sanidade pública viguesa, dos fantásticos recursos que temos á nosa disposición con profesionais excepcionais, tanto a nivel hospitalario como a nivel da atención primaria, e que intentan facer sempre o mellor pola súa saúde. Félix Rubial, moitísimas grazas por acompañarnos. Moitísimas grazas por prestarse non só a esta entrevista, dende logo, senón a estar aquí sentado coa outra parte, a mostrar esa disposición ao diálogo. Estou seguro de que moitas das persoas, dos profesionais que estarán probablemente vendo esta entrevista dende a súa casa, terían moito que dicir sobre algunhas das cousas que apuntaron. Seguramente a nós nos encantaría que estivesen hoxe aquí para poder dicilo cara a cara, dicilo diante da xente, diante dos espectadores, nun diálogo que é a base da nosa sociedade, o diálogo, a confrontación de distintas opinións. Pode que varios teñamos a razón, pode que a teña un, que a teña outro, pero se non hai diálogo é como se non a tivera ninguén. Moitísimas grazas por acompañarnos. Y bueno, a ustedes pues nada más, solamente darles las gracias como siempre por estar ahí al otro lado de sus pantallas. Esperamos que les haya aportado algo esta entrevista. Vienen dos jornadas que seguramente puedan ser complicadas, como decía Félix Rubial, ya solamente con que haya 1, 2, 5, 7, 10, 15, 20 o las que sean personas que puedan ver afectada su atención sanitaria, pues ya va a suponer una complicación que habrá que lamentar. Esperemos desde luego que se retome el diálogo, que vuelva a haber conversación fluida y que este conflicto se retome de la mejor manera, con soluciones para los profesionales, también para la atención a los pacientes, que es en definitiva, como apuntábamos, lo más importante. Un saludo y muchísimas gracias.